A Rede Museística abrirá o mes de agosto con dúas propostas que tenta atraer novos públicos e dar voz a xestores noveis do Máster de Servizos Culturais da USC. Son Escolma Diversa e Arte Viva, proxectos que combinan música folk, astronomía e cinema, entre outras actividades. Con ambas as dúas iniciativas, a Rede Museística bota unha ollada transversal á diversidade e á igualdade. Escolma Diversa trae teatro de enredo, mapeos da diversidade e o espectáculo da drag pandereiteira galega Meigaí xunto ao Agroqueer. Arte Viva presenta 4 actividades guiadas por varios artistas locais. Comenzan o día 4 con Teatro da Marinita e sus maromas. Continúa coa xincana Aventura no Museo o día 6. Cun taller de ilustración o día 13, cunha charla obradoiro sobre cinema feminista o día 14 e coñecendo as estrelas o día 21 no Museo do Mar, para rematar en Monterroso co espectáculo Saber e Cantar, todo dirixido a todos os públicos.